noticias tráxicas é unha nova a que nunca nos deberíamos acostumar, por moito que se repita no tempo. Referímonos ás persoas que morren en accidentes de tractor, unha continua sangría que se repite semana tras semana por toda a xeografía galega. Falamos con Vicente Manso, profesor do Centro de Experimentación e Formación Agroforestal de Guísamo e especialista en prevención de riscos laborais, sobre as causas destes sinistros e como se poderían evitar. Os tractores deixan dúas novas vítimas mortais en Galicia. A primeira na provincia de Ourense. Trátase dun veciño de Oimbra, septuaxenario, que faleceu por causas que aínda non están de todo claras. E hai escasos minutos trascendía tamén a morte doutro tractorista, desta volta no concello coruñés de Aranga. O vehículo que conducía emborcou e precipitouse despois por un terraplén no lugar de Mende. Dúas persoas morreron nas últimas horas cando manexaba maquinaria agrícola. Un home faleceu esmagado por unha rozadoira en Taboada e outro cando caeu cunha segadora por un terraplén aí en Selleda, Ánxela Loira. Sí, sucedía pouco antes das 5:30 deste serán. O home circulaba por esta estrada na parroquia de Piñeiro cando, por circunstancias que aínda se están a investigar, perdeu o control do vehículo, saíu da vía e caeu por un terraplén duns 8 metros de altura. E novo accidente mortal de tractor, desta vez foi na parroquia de Toro, en Laza. O falecido é un home de 69 anos que quedou debaixo do tractor cando este emborcou ao manobrar marcha atrás para acceder a unha leira. Tis viña camiño arriba e debeu querer entrar de cu e aí debeu seguir o tractor e foi o que foi. Non hai nin explicación para isto, porque unha persona con experiencia. Laza, Silleda, Taboada, Aranga, Oimbra... No que vai de ano, a Televisión de Galicia leva dado a noticia de 15 falecidos en accidentes relacionados co tractor. Probablemente haxa máis, xa que non existe unha estatística única destes sinistros, que ás veces pasan a engrosar as listas de accidentes de tráfico, outras as de accidentes laborais e outras veces quedan no anonimato. Un informe sobre siniestralidade mortal agrícola, presentado este ano pola Fundación Mafre e baseado na información recollida nos medios de comunicación entre 2010 e 2019, reflicte que nestes 10 anos morreron 1.172 persoas en España en accidentes con maquinaria agrícola. Deles, 184 faleceron en Galicia, que encabeza con diferencia esta tráxica lista. Bueno, estamos vendo que casi semana sí e semana tamén, pois vemos noticias na prensa sobre accidentes tráxicos de accidentes co tractor. No? É unha realidade en Galicia desde fai moitos anos e estamos contemplando a un casi, podríamos decir, un escarnio en canto á utilización destes equipos. Vicente Manso é profesor no Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Guísamo e conta tamén cunha dilatada experiencia como técnico en prevención de riscos laborais, tanto no eido forestal como no agrario. Un apartado o da seguridade na maquinaria agrícola no que se ten avanzado moitísimo nas últimas décadas e no que a Unión Europea conta cunha das lexislacións máis exixentes do mundo. Entón, como é posible que aconteza isto? Cando lemos nunha noticia que houve un accidente laboral provocado por un tractor e unha persona jubilada de 90 anos, realmente a noticia non é correcta. Non se trata dun accidente laboral. O accidente laboral é aquel que se marca dentro de unha actividade laboral por conta allea, etc. Aquí, neste caso, o que se trate de un accidente doméstico ou, noutros casos, un accidente de tráfico. Bueno, desde este punto de vista, pois hai que dicir que a maior parte dos accidentes, por non dicir casi a totalidade, enmárcanse dentro deste segundo tipo de accidente de uso do tractor como uso doméstico. Desde o punto de vista laboral, desde o punto de vista profesional, eu creo que as empresas están facendo as cousas ben. Os tractores cumplen coas disposicións e medidas de seguridade, cabinas antivuelco, tractores modernos, formación dos traballadores, etc. O problema reside cando
na nosa casa, quedou ese tractor do abuelo, quedou ese tractor de máis de 40 anos, sin ningún tipo de protección de seguridade, e estamos utilizando ese tractor en labores domésticas, en labores moi puntuales. E é que neste tipo de sinistros hai dous datos que adoitan repetirse: a elevada idade dos falecidos por riba dos 60 anos e a antigüedade dos tractores que manexan sen medidas de seguridade. Segundo o estudo da Fundación Mafre, máis do 70% dos sinistros mortais aconteceron por emborcamento do tractor. No 86% destes sinistros, o vehículo non tiña ROPS, abreviatura en inglés de Estructuras de Protección ao Emborcamento. Vuelcos na propia leira, porque nos aproximamos moito a un cómaro ou porque hai unha fochanca que non vimos, e despois vuelcos cando nos trasladamos por carretera ou por pistas, non? Sobre todo por pistas agrícolas. Neses vuelcos dese tractor, o non levar estructuras de protección, ben sexa un arco de seguridade, unha cabina ou un bastidor de seguridade, pois o porcentaxe máis alto de mortes refírese a mortes por aplastamento. Calcúlase que en España existen 1.130.000 tractores, dos que entre 300.000 e 400.000 non contan con protección contra emborcamentos. Como é posible que a legislación permita que haxa tractores circulando sen dispoñer destas medidas básicas de seguridade? Temos que volver a falar de un ámbito laboral a un ámbito particular. No ámbito laboral está solucionado porque os tractores novos modernos si teñen esos dispositivos de seguridade. E no ámbito particular, as transmisións, as compraventas, transmisións de propiedade dos vehículos vellos, en parte foi solucionado a través do Real Decreto 448 do 2020, que proíbe a compra-venta de vehículos de máis de 40 anos sin as medidas, sin os proteccións de vuelco. Cal é o problema? O problema é que o Decreto 448 do 2020 non incluye as transmisións por herencias. E tampouco ten en conta eses tractores que están na casa, que non ten ningún tipo de transmisión e que estuvo na casa de toda a vida e cando se mercou fai 50 ou 60 anos non tiña eses elementos de seguridade. O igual cos coches, todos os vehículos agrícolas en activo están obrigados a pasar unha ITV, pero esta só se limita a verificar que o tractor cumpre coa ficha técnica. E se esta é antiga e non incluía de serie elementos de protección, non llos vai exixir. Si nos a ITV a puxéramos en consonancia tamén ca legislación laboral, entón a ITV, en canto ve un tractor que non ten bastidor de seguridade ou non leva un cinturón de seguridade, desde o punto de vista laboral non pasaría a ITV. Pero a ITV non se mete neses temas. A ITV colle a ficha técnica e ten que cumplir as condicións de circulación, etc., baixo a súa ficha técnica. Si nesa ITV se tuvera en conta o grave problema que nestes momentos está habendo cos vuelcos e que está habendo cos aplastamentos por vuelco, si é certo que o mellor se podían solucionar moitos problemas e ningún tractor podría pasar a ITV se non tuvera instalado un bastidor, un arco ou unha cabina de seguridade. É dicir, a ITV podía servir de filtro para evitar que eses tractores estuveran en circulación. Outra alternativa a xuizo dos técnicos sería a de facilitar aos particulares a incorporación destes elementos de seguridade aos tractores, algo que a día de hoxe require da elaboración dun proxecto, a contratación dun enxeñeiro e outros trámites administrativos que poden elevar a adaptación por riba dos 5.000 euros. Ben, outra solución é que por iniciativa propia digamos que ese tractor non está en condicións e nos animemos a instalarlle un bastidor de seguridade ou unha cabina de seguridade, un sistema ROPS. Pero que ocorre? Ocorre que para levar a cabo eso hai que facer un proxecto de reforma, hai que instalar a cabina, eso leva uns gastos. Eses gastos eu non os teño calculados, pero ao mellor estamos falando de 5.000, 6.000 euros o instalarlle un sistema de protección ao tractor. A un tractor que ten 60 anos. Entonces, as persoas tiran para atrás a hora de
facer este tipo, acometer este tipo de reformas. E queda a vía da concienciación, a de tratar de facer conscientes os nosos maiores do risco de manexar unha máquina que o mellor leva 50 anos conducindo, pero é que precisamente o tempo e a idade xa pasaron factura tanto no rendemento do tractor como nos reflexos do condutor. Moitas campañas de sensibilización que fai a Administración pois realmente non chegan a onde debe chegar. Debe chegar, as escolas si chegan esas campañas, pero onde debe chegar que ese usuario final, ese abuelo de 80 anos ou ese abuelete de 90 anos, pois non chega esa campaña. Teñen que ser os seus fillos, os seus netos, que lle digan ao abuelo, jubilaxeste, jubila o tractor tamén, porque entonces ao final o que resulta é que as patacas salen moi caras ou a leña sale moi cara. Consigamos entre todos que unha ferramenta que naceu para dar vida non se acabe convertindo nunha gadaña mortal.